Viven no chan húmido, sobre froitas, etc. Mofos. Crecen sobre froitas, o pan e chan húmido. Fungos que forman cogomelos, como o champiñón, son pluricelulares. Fungos expresores. Os fungos beneficiosos, como os mofos, podense facer antibióticos e outros medicamentos con eles. Os mofos, os cogomelos, como as trufas ou os níscaros, son un bon alimento. Fermentos. Utilízanse na fabricación de algúns alimentos, como o pan, que algunhas veces chamamos de levadura. Fungos. Descompoñen os restos de animais, de seres vivos, e crean humos dos que se alimentan as plantas. Fungos prexudiciais. Hai algúns fungos que son venenosos e hai algúns fungos que son venenosos e poden causar enfermidades ao ser humano. E hai outros fungos que poden chegar a destruir colleita. Aquí temos un que é o Granus Santollamus. E hai un lique. Un lique é unha asociación entre un fungo e unha alga. E a ventaxe dos liques é que pode sobrevivir en sitios onde a alga e o fungo non poderían sobrevivir. Ademais, poden vivir en temperaturas moi altas e en temperaturas moi frías. Os liques sirven como medidor de contaminación, xa que non poden vivir en sitios contaminados. Agora vamos deixar ver algúns fungos que queirades ver, pois que queredes estudar. Vai pasar.